e navega entre as mareas do efémero, salpicado pola escuma da culpabilidade. Por que non é unha viaxe pola Route 66, non? É unha viaxe polo recóndito do seu interior. Entre as sabas acartonadas do ananista doente. Un mariñeiro que dá voltas sobre sí mesmo. Que ironía, verdade? Sen dúbida algunha non sobra nada. As 6 horas 43 minutos de metraxe teñen un ritmo trepidante. Absolutement. La vie est un mystère, mon ami. Fillo de puta.